Galicia registra en abril a cifra de desemprego máis baixa de toda a serie histórica dende hai 28 anos. O Colexio Sagrado Corazón do Carballiño comeza un proxecto novidoso cos seus alumnos baixo o nome Conexión Arenteiro. O auditorio acollerá este venres a primeira edición do Festival de Percusión O Carballiño Soa. O Cineclube traslada mañá mércores a proxección desta semana cun filme galego e co seu director. Hola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando de datos optimistas. Hoxe coñecemos as cifras de desemprego do pasado mes de abril. Así, Galicia volve a registrar a cifra máis baixa dos últimos 28 anos para este mes. Galicia pechou o mes de abril cun dato histórico na cifra de persoas en situación de desemprego. Registrou 126.334 persoas en paro, o menor dato de toda a serie histórica dende 1996. O conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González, salientou a boa cifra, aínda que apelou á prudencia e a seguir traballando para mellorar o mercado laboral e axustar a oferta e demanda. O paro caeu nas 4 provincias galegas, nas 7 grandes cidades e en todos os sectores de actividade. Tamén caeu o paro nos colectivos con máis dificultades para atopar un traballo. Bueno, logo de conocer hoxe os datos oficiais tanto do paro como das afiliacións, temos que decir en primer lugar que Galicia pechou o mes de abril coa cifra máis baixa de parados de toda a serie histórica, é dicir, dende fai 28 anos. É a primeira vez que estamos por debaixo dos 127.000 parados, en concreto 126.334 parados. É unha cifra histórica que hai que acoller con prudencia e, por suposto, seguir traballando da man dos empresarios para mellorar o noso mercado laboral, a calidade dese mercado laboral, pero sí, é certo que son datos moi importantes, non? Por outra banda, sinalar tamén que na variación interanual Galicia lidera pois a baixada do paro en términos relativos e a terceira en términos absolutos. Creo que tamén é importante destacar que a baixada do paro en términos interanuais en Galicia duplica a do resto do Estado español. Nos colectivos con maior dificultade tamén vemos cifras moi interesantes, non tanto os menores de 30 anos, onde a cifra de desempregados é a máis baixa no mes de abril de toda a serie histórica, o paro feminino, que ten a cifra máis baixa en términos absolutos tamén dende que hai rexistros. O conselleiro de Emprego, Comercio e Migración atópase nun proceso de escoita activa cos axentes sociais e económicos de Galicia para recoller as súas propostas e poder deseñar, a través do diálogo, as mellores medidas para avanzar no progreso da comunidade. Por lo tanto, digo cifras moi relevantes en canto ao paro. No que se refire as afiliacións, pois estamos nestes momentos nun 1.068.335 afiliacións á Seguridade Social, que tamén é a cifra máis alta nun mes de abril dende o ano 2008. Repito, datos moi importantes, moi positivos, pero que nos acollémolos con prudencia, porque hai que seguir traballando para acadar o objetivo de máis emprego e de máis calidade, sempre da man tamén das empresas galegas. E ademais, hoxe achegámonos por sorpresa ao Centro Educativo Sagrado Corazón do Carballiño. Hoxe, precisamente, acaban de comezar un novo proxecto educativo baixo o nome Conexión Arenteiro. Contamos vos en que consiste este proxecto. Estamos desexando ver o resultado final. Hoxe, Badal Novas fixe unha visita sorpresa ao Colexio Sagrado Corazón do Carballiño. Os mozos deste centro comezaron cunha iniciativa baixo o nome Traballo por Proxectos, que se impartirá en diferentes materias para todos os cursos, baixo o nome Conexión Arenteiro. Cos contidos que elaboren nas diferentes materias, pretenden que o resultado final sexa a grabación dun magazín.
Pois mira, o proxecto partiu de infantil, foron as primeiras que comezaron a traballar por proxectos, e entón a Fundación Ana Mogas, a que nos pertencemos, decidiu innovar tamén en primaria e en secundaria. Entón, por primeira vez, imos levar a cabo neste trimestre un experimento de metodoloxía nova que se chama Traballo por Proxectos, ou ABP. Entón, vai participar realmente todo o colexio, desde os pequeniños de infantil que xa o facía, aos 6 cursos de primaria e os 4 de secundaria, en diferentes materias. É un proxecto que se chama Conexión Arenteiro, bueno, yo xeo no o primeiro día, entón os nenos están así un pouco expectantes e nos tamén. Sí, o produto final, que será o rematar este mes, vai ser un magazín cultural. Imos elaboralo entre todos, entón o produto final vai ser que eles presenten o seu propio magazín, cos contidos que elaboren os rapaces todos de secundaria. Sí, as competencias dependen de cada materia. Evidentemente non son as mesmas para a área de bioloxía que para a de lingua galega ou para a de inglés. Pero en xeral o que queremos é que a competencia de expresión oral, expresión escrita e de traballo cooperativo, porque todo se fai en traballo cooperativo con técnicas en común, pois que se desenvolvan un poquinho máis. O que buscan, como di a súa profesora, é unha mellora en expresión oral e escrita e as competencias de traballo en equipo. Hoxe falamos con eles sobre algúns dos aspectos nos que traballarán nas próximas semanas. Vos, como foi cambiando o Carballiño ao longo dos anos? Como vistes que cambiou este municipio? Pois a gastronomía dos restaurantes da cidade en sí cambiou moito. Ainda que eu non vivo nesta vila en sí, vivo nunha comarca do Carballiño. Pero o que vexo eu é a gastronomía. Bueno, que relación tedes vos en canto a ecoloxía? Como é a vosa relación co medio ambiente, por así decir? Pois no colexo conciencianos moito sobre o medio ambiente e fannos moitas actividades relacionadas co medio ambiente. En o vosso día a día, como se levades a cabo? Pois en función do que nos enseñan no colexo, enseñanos a reciclar, a non malgastar, a comprar produtos que sexan máis favorables ao medio ambiente. Pois ensínanos moito a que temos que cuidar o ambiente, non, porque senón o planeta vai se ir, a reciclar e todo eso, e cuidar de todo. Vale. Pois sobre a reciclaxe, a conservación do medio ambiente, os problemas que existen en torno ao cambio climático, a contaminación, en xeral, todo. De que ten un bo pulpo, tamén as festas son moi boas, hai boa xente, sempre podes encontrar a calquera amigo por a calle. Fíxese máis grande o pobo, coñecí moita máis xente, non sei máis. Fíxese máis famoso entre a xente de fora e de todas as partes de Galicia e estranxeiros. Non sei, a ver, desde que eu levo aquí toda a vida o pueblo cambiou moito, a xente é diferente, cada vez veñen máis xente de fora e cada vez hai un mellor ambiente. Boas comidas, eso seguro. Tamén temos, ao ser un pobo así pequeno, temos relación entre todos os chavales, todos levámonos con todos. Que máis podes añadir? Opino igual, é o mesmo. Bo pulpo. E tamén alumnos, pero neste caso do Conservatorio e da Escola de Música do Carballiño presentaron esta mañá a primeira edición do Festival de Percusión o Carballiño Soa.
O Concello do Carballiño acolleu hoxe a presentación da primeira edición do Festival de Percusión O Carballiño Soa. Este novidoso evento terá lugar este venres día 10 de maio no Auditorio Municipal. Está organizado polo Conservatorio Municipal e a Escola de Música. Nel participarán os conservatorios de música do Carballiño, de Verín, de Rivadavia, a Escola de Música de Poio, de Moraña e a Unión Musical de Valladares. Primeiro ano que vamos a facer un festival de percusión aquí no Carballiño e a verdade é que estamos con moitas gañas, xa que, bueno, os alumnos do conservatorio e da escola xa participaron noutras ocasións en outros festivais, como pudo ser o Vibra Verín ou o Percusión Fest no Conservatorio Superior de Vigo, así como a Batucada tamén participou en varios eventos como foi o Festival de Batucadas de Cambados ou hai pouco estuveron na Estrada. E, bueno, quixemos tirar un pouco polas escolas e polos conservatorios que puidemos de aquí, da zona de Ourense e de Pontevedra, do sur de Galicia. E vamos a contar este ano, aparte co conservatorio de aquí da casa, do Conservatorio do Carballiño e da Escola, tamén cos conservatorios de Rivadavia, co Conservatorio de Verín, e tamén cas escolas de música de Moraña, Poio e de Valladares, da Unión Musical de Valladares de Vigo. O venres vai a ser un concerto compartido no auditorio, comezará ás 8 da tarde e albergará pois as diferentes escolas e conservatorios que nomeei. Despois o día seguinte, o sábado, farase un obradoiro de percusión africana con Andrés Rivero pola mañán, a partir das 10 da mañán, na que os alumnos do centro poderán recibir clases del. E despois farase pois un pequeno exhibición a iso das 12, unha da mediodía, e despois pola tarde pois haberá un festival de batucadas na que as batucadas do centro van a facer unha pequena exhibición, e ademais haberá unha batucada convidada, que a batucada, espera, que non, como non se chamaba, percutora, que é unha batucada iso convidada. Entre as escolas e os conservatorios, máis ou menos. A concelleira Silvia Baranda deu as grazas aos profesores que se están encargando da organización e desexa que sexa a primeira edición de moitas. Antes de nada, darlle as gracias á dirección do conservatorio, a Celia e a Cristian, así como a Pablo e a Rubén, que son os profesores de percusión, porque son os que están a levar o traballo gordo desto e a organizar isto realmente. Nos desde o Concello, evidentemente, apoyamos tamén e colaboramos, pero bueno, son os que están a levar o traballo o conservatorio. E, bueno, nada máis, darlle as gracias tamén aos patrocinadores, porque tamén están colaborando, hai distintas empresas do Concello que están colaborando con nós, como son o Daico, Máis que Pan, Hostal Derbi, Piteira, Solaina, Gazpara e Carpas Ourense, que colaboran para que este evento vaya adiante e esperemos que sea o primeiro de moitos. Decirlle aos veciños do Carballiño que participen, que asistan o venres aos conciertos. O sábado vai ser todo na rúa e creo que vamos a ter bo tempo e entonces que bueno, que salgan a disfrutar deste festival que é digno de ver. O Cineclube do Carballiño muda esta semana a súa proxección dos venres. Neste caso, será mañá mércores. Trátase ademais dun documental galego e contarán co seu director. Esta semana o Cineclube muda o día habitual das proxeccións, xa que en lugar do venres será mañá mércores día 8, cunha sesión de Filmoteca. Neste caso, unha película galega recentemente estreada, Chichi e máis eu, dirixida polo cineasta Nico Campos e centrada na figura do seu pai. Xesús Campos foi, sen dúbida, un dos xornalistas e humoristas gráficos máis salientables e talentosos das décadas dos 70 e 80, caracterizado, ademais, pola súa vea crítica e activista. Antes da proxección, presentarán a reedición do libro Estampas dun mundo elegante, que recolle a reproducción gráfica de Chichi, así como moitas colaboracións. Ha ha ha.
Esta semana o Cineclub traslada a súa actividade de o venres día 10 ao mércores día 8. Agradecer que a compañía de teatro Tiruleque nos cedeu o espacio que lle correspondía para os seus ensaios e entón que podamos ter cine tamén esta semana, que está o auditorio petado de actividades na fin de semana. Neste caso temos unha proxección especial, vai a ser, eso xa digo, mércores día 8, un único pase, pero con actividades extras. A película que escollimos é unha película documental, Chichi e Maiseu, que é un documental feito polo fillo de Chichi Campos, que é un xornalista que probablemente a moita xente todavía lle sone, morto prematuramente, autor de viñetas moi coñecidas dentro do que o mundo editorial galego, e o seu fillo, Nico Campos, acaba de facer unha especie de retrospectiva sobre o que foi a obra do seu pai, sobre tamén a relación con él, un pouco tamén a relación con moitos outros personaxes que van aparecendo do que o mundo cultural e tamén cinematográfico galego. E un pouco unha película que creo que ten moito interese nos dous sentidos, non? Por un lado cinematográfico, dicir, eu creo que unha película moi ben montada, que ten moito dinamismo, e ao mesmo tempo no sentido de documentar, de, digamos, levantar ata de unha época que ás veces, digamos, nos pode incluso chegar a sorprender a liberdade de expresión, por exemplo, que había con respecto se a comparamos coa actual, non? Onde hai moitas das cousas nas que Chichi Campos falaba que hoxe serían políticamente incorrectas ou problemáticas, non? A presentación do documental vai ir a cargo do propio Nico Campos, o director, e en parte guionista. Tamén vai ir acompañada da presentación dun libro, un libro que xa foi, digamos, no seu momento moi coñecido, Estampas dun mundo elegante. Ora se fixe unha reedición desas estampas das que facía Chichi Campos, coa aportación de, digamos, artigos e opinións de moita xente que fala del, unha, digamos, nova edición que se chama Estampas dun mundo elegante, máis elegante ca nunca, non? Tanto para a presentación do libro como para do documental contarán coa presenza do seu director, Nico Campos. A proxección empezará ás 8 da tarde no Auditorio Manuel María, como é de costume. A entrada ten un custo de 2 euros. É unha sesión de filmoteca, o precio son 2 euros, é a única sesión que imos ter ás 8. E animarvos a vir porque, pois, tanto si coñecíades a obra de Chichi Campos, que creo que é moi interesante, como si non a coñecíades, pois tendes unha oportunidade estupenda de coñecela e de alguma maneira de ver que o que significou dentro do que a cultura galega, non? Agradecer neste caso, ademais, que imos ter libros á venda gracias á participación da librería Escolma, como sempre colaboradora estreita con nós, e nada, animarvos a vir mércores, día 8, ás 20 horas, no Auditorio Municipal Manuel María. E hoxe, día 7 de maio, é o Día Mundial da Asma. El asma se manifiesta cuando o primeiro martes de maio celebrase este día. O obxectivo é implicar aos pacientes na atención e control da asma, reducir aos posibles factores de risco e ensinar que facer ante un posible ataque ou crise desta enfermidade. A asma é unha patoloxía das vías respiratorias que fai que os pulmóns non funcionen correctamente. Isto fai que tanto a entrada como a saída do aire sexan de mala calidade debido á inflamación crónica do sistema respiratorio. En xeral, as persoas que padecen esta enfermidade son máis vulnerables a factores externos como o tempo, o po, o fume e os produtos químicos. Actualmente, existen fármacos moi efectivos para o tratamento del asma, que logran un... En canto á previsión meteorolóxica, para mañá mércores teremos estabilidade no Carballiño, 8 graus de mínima e 24 de máxima. Máis calor no Ribeiro, 9 graus de mínima e 27 de máxima.
Esto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou se prefiren a través da nosa página de Facebook. Recordámoslles ademais que a farmacia de Garda para esta noite será de Ignacio Estela Fontaíñas na rúa Rosalía de Castro número 20. Nos volvemos de novo mañá con máis información. Pasen moi boa noite. Galicia rexistra en abril a cifra de desemprego máis baixa de toda a serie histórica dende hai 28 anos. O Colexio Sagrado Corazón do Carballiño comeza un proxecto novidoso cos seus alumnos baixo o nome Conexión Arenteiro. O auditorio acollerá este venres a primeira edición do Festival de Percusión O Carballiño Soa. O Cineclube traslada mañá mércores a proxección desta semana cun filme galego e co seu director.